En portada contábamos que se vai a celebrar algo moi especial a finais deste mes de outubro. Estaremos ali presentes non só como comer e falar, sino tamén co meu alter ego do Meigo do Lume, xa vos contarei. Pero celebrase algo moi especial, a ver se non o digo mal, en San Bartolomé de Insua, no Concello de Vilalba. E que é eso? Pois a Tasca do Liño. Agora imos a explicarlo mellor. En todo caso, vou a presentar as nosas invitadas. Unha delas xa coñecedes, xa coñecimos fai unhas semanas en Artesanía de Galicia no Caurel. Lourdes, de Fusayola, como estás, Lourdes? Hola, José Manuel. Ben, aquí estamos. Bueno, e ao teu lado está a outra parte de Fusayola, non? Exactamente, a Miriam, filla. como estás? Moi ben, moi ben. Bueno, xa sabes que vou a fixeches mandando a Lourdes ao Caurel, non? Porque xa sabes que xa non vas ao Caurel, ti. Xa me fixen a idea. Bueno, a verdade é que eu creo que foi unha experiencia moi bonita, pero sí tiña curiosidade por saber como viviches ti dende aí a experiencia que tivo a túa nai neste caso no Artesanía de Galicia no Caurel. Claro, pois, ben, eu falaba con ela, porque eu non puiden acudir tampouco, porque teño un neno agora que ten 10 meses, antes, claro, tiña menos. E foi por eso dixenlle, anímate tú e vai, que seguro que o pasas ben. E nada, iballe chamaba, como vas e tal, encantada, fai un calor criminal, pero estáse moi ben, aquí cos compañeiros, todos, estou pasando moi ben. Entonces, ben. Que bonito é, dende logo, entre os artesáns, non? Sí, Xenerar ese concepto de familia, non? Eu sempre sí. destaco cando vou ao Caurel e facemos o Artesanía de Galicia no Caurel, porque ademais compartides unha paixón que é a de traballar coas vosas mans e a de manter vivas tradicións, non? Entón, de repente, xuntarte cun grupo de compañeiros, compañeiras que defenden cada un pois os seus traballos, son experiencias, eu creo que para vós, que estades loitando precisamente por manter viva unha tradición, é enriquecedor, non? Sí que é enriquecedor. Ademais, cada un co seu oficio, pero todos pensamos Si, conectas. igual. É unha conexión que xo dixen daquela, é indescriptible en palabras. Bueno, É indescriptible. e hai outra cousa que é maravillosa, porque eu xa te preguntaba, xa decía Lourdes cando nos vimos no Caurel, non? Pero creo que é importante incidir neso ahora, non? A sorte de que o teu legado pase a mans dunha filla, non? Sí. Polo menos o que eu fixen, polo que eu loitei, pois que non se perda, que teña continuidade, e non é só ao mellor estar loitando por montar un obradoiro, por facer cousas, e logo despois, cando non podes, que se che cerre esa etapa e que xa se acabou. Non, aquí non se acabou, e ojalá non pase nada para que non se acabe. Miriam, ti porque, quero dicir, dende pequena atraíache todo isto, foi máis adiante, como foi un pouco ese enlace, non? Co que a túa nai estaba traballando e defendendo. Pois xa eu creo familiar, desde pequena, sempre como tuvemos eso, a familia de tecelás, zoqueiros, ebanistas, bueno, pois sempre vivín un pouquiño o tema da artesanía, pois sempre me gustou moito a etnografía, bueno, tamén me criei con con xente maior, entonces a mí encantábame escoitar os contos de antes, recoller, bueno, todas esas cousiñas, entonces sempre me emanou xa dende pequena. Despois fixen Historia da Arte na Universidade de Santiago, e, bueno, aí ao final está así relacionado tamén. Foi un pouquiño que vin a oportunidade tamén de mesturar un pouco, tanto as dúas, porque eran as dúas vertentes que sempre me gustaron, o tema da etnografía, a investigación, a historia da arte e a artesanía. Entón fixen como unha mestura aí, e continuo, bueno, co tema de Fusayola, e amplío moitas veces que, bueno, aínda non se anima moito, pero miña nai, que está como coa parte máis tradicional de Fusayola, pero tamén fago proxectos así máis contemporáneos, talleres en museos, réplicas de pezas, por exemplo, da época dos romanos, gregos, prehistóricas, bueno, e de técnicas, investigación de ferramentas, pois vinculei un pouquiño os estudios universitarios
con un pouco todo isto práctico que ven do legado familiar tamén, porque ao final... Fixadevos unha cousa, non? Eu boto en falta que se faga, que aínda si se está facendo bastante, non? Pero igual que se fixo coa música tradicional, co baile tradicional, que se fixeron traballos de recollida moi importantes, non? Que fixeron que a día de hoxe se manteñan vivas todas esas recollidas feitas e que se reconvertiran e actualizaran para poñer a nosa música tradicional e modernizala como se está modernizando e convertirse nunha referencia non só nas nosas fronteiras, non? Sino fora delas. E co mundo dos oficios eu sempre mostro unha preocupación, non? De que se perdan os oficios, non? De que haxa oficios que chegaran a ter 4 ou 5 xeracións e que de repente nesa quinta xeración, por exemplo, non haxa en quen deixar ese legado, transmitir ese legado, non? E eu sempre boto en falta que se faga un traballo, non sei como se chamaría, non? Eu chamolle, fago paralelismo co da recollida, non? Que se fixo Sí. cos cantos tradicionais, cos bailes tradicionais, coa roupa, porque non se fai tamén cos oficios, non? Dame unha sensación de que está habendo un alonxamento importante entre o que é a formación reglada co que é os oficios en sí, non? Non notades que falta un pouco eso? Sí, sí que é verdad. Eso sí, porque Tercelanas que, porque dicía Miriam, é máis dada á tradición. É que se esquecemos a base, non podemos ampliala. Eu, por exemplo, poño motear, e para min é moi importante conservar os dibuxos galegos, que ao mellor se compra un libro sobre telar e trae outros nombres. Eu, sin embargo, cando dou unha clase ou algo así, ou cando lle conto a alguén, sempre falo deses dibuxos tradicionales. O repaso vello, o repaso novo, a sarga, que tamén se lle chamaba... Ai, que non me acordo agora. Bueno, pero en todo caso, o importante é esa transmisión. Quero decir, ao final, todo está interrelacionado, vale? Porque este é un programa que, na súa base fundamental, toca o mundo da gastronomía, pero como xa dixen fai un tempo, queremos que non solamente sexa gastronomía, que sexa turismo e que sexa cultura. Porque son tres elementos que están unidos dun xeito de outro, non? Porque moitos dos elementos que utilizaron para cociñar durante toda a vida veñen de traballos de oficios artesáns de toda a vida, non? Por iso digo que todo a cultura dentro da gastronomía, dentro do turismo é fundamental, non? E iso é certo que eu o digo porque noto que nas escolas de oficios estáse levando a unha tendencia da tecnificación e da industrialización das cousas máis que do que se chama unha escola de oficios, non? Que eu sempre digo isto é unha crítica que trato de facer sempre moi constructiva, e que creo que as escolas de oficios teñen que ter máis en conta e teñen que incorporar máis a formación a veteráns, a verdadeiros artesáns que son veteráns e que poden transmitir o coñecemento real do que son precisamente os oficios, non? Entón estamos nunha voráxine tan grande de querer tecnificar todo, de querer todo como especializalo, pero logo te encontras en escolas de oficios que é máis posible que unha persona que sacou unha carreira de psicología de unha asignatura de euribería que unha persoa que leva mamando o oficio dende pequeno de unha clase nunha escola de oficios. Entón, hai un problema, algo está fallando, non? Entón, por iso digo que esa é a percepción que eu teño, por iso quería saber se vos tiñades tamén esa percepción de que está faltando eso nas escolas de oficios. Sí, quizáis que sí, que se debía ter un pouco máis en conta, pois, esa base, o que falaba Lourdes despois. Tú podes despois, dentro do teu obradoiro, desde que tes unha base, unha formación, podes despois, pois, pasarte máis á contemporaneidade e vinculalo, como facémolos nós no obradoiro, por exemplo, eses dibuixos que falaba Lourdes, despois pasámolos a pezas máis actuais. Pero sino que é na formación, o que dis tú, en escolas de oficios, debíase, eso, pois, valorar a presenza dun artesano de raíz, logo, que tuvera un peso e que despois xa haberá tempo, pois sí, porque tamén é traballo dun dentro do obradoiro, para despois buscarte as túas vías e pois, aplicarlle iso de contemporaneidade, de actualidade, de actualizar o mellor un oficio, esa rama do oficio, pero logo esa raíz, pois sí que lle había de dar, que había que dar un pouco máis de importancia. Sí, pero ademais é algo... Ás veces, incluso non irnos
a ver, non me quero meter porque tampouco non sei moi ben como está o tema de profesores e formadores, pero non irnos tanto ao título de gestor de tal, como decías tú, e máis o profesor, aunque non teña, o artesán, aunque non teña ese título de formador, pero seguramente Pero que sabe é un perfectamente profesional. transmitir o seu oficio. Claro, é que ao Tamén, final, por que non hai persoas que retomen oficios ou que recollan oficios? Porque non o están ensinando. Claro, Están ensinando máis, formando máis a xente hacia cuestións de producións máis industriais, máis mecánicas, sí, que a xente que faga traballo artesán, o traballo das maus. E eu lembro, Escola de Artes e Oficios. Artes e sí, oficios. E os artes e oficios non son as cuestións industrializadas. Ten que non. partir dunha base artesán pura e dura, non? E eu, Sí. perdón que incida moito nesto, non? Porque non só pasa nos oficios, non? Nas profesións Mm, tamén pasa, tal como está montado o sistema educativo, é dicir, na Facultade de Xornalismo dá clases de radio unha persona que non fixo nunca radio, non? Bueno, pois este é o tamén. panorama, non? Quero dicir, algo ten que cambiar, quero dicir, ti non Sí, podes claro. rematar unha carreira e xa poder presentarte a ser profesor se aínda non tiveches unha experiencia profesional no que ti Claro, vas a ensinar, non? a experiencia é un grado, ao final como a todo. Claro, Debía ser así, vamos. dame a sensación de que é un tema que ten que cambiar estruturalmente, pero non se fai. En todo caso, afortunadamente, fanse cousas como a tasca do liño. A ver, sí. contádeme que é a tasca do liño, a ver. Pois mira tú por donde aquí ven algo que quizás esteña moi relacionado con eso de que falábamos, as cousas de base. Empecé con outras compañeras fundando unha asociación de mulleres, pero todo o que sei sobre o liño enseñáronmo os maiores. Había 3 mulleres maiores e un home que era aínda un pouco máis maior, que cando tiñamos algunha dúda acudíamos a él preguntarlle. Uh-huh. Entonces, eses nin tiñan título de profesores, nin nada polo estilo, pero sabían a técnica de transformar unha herba en fío, que quizás moitos que salen con un título aí que, bueno, enorme, un título que, Pero sabes que é o que non peor? saben. Sabes que é o peor, Lourdes? Que Que, toda esa xente que compra roupa de liño non ten nin idea de de onde onde ven ven. todo eso. E a min eso é o que me dá moitísima pena. E isto o aplico tamén aos colexios, a ensinanza nos colexios, non? Sí, O sea, a xente compras unha peza de lino dicindo, boa, que maravilla, que ben viste o liño. Pero sí, sabes que eso era unha herba. Quero dicir, me parece tan maravilloso Sí. poder achegarse a ese coñecemento dese sí, xeito que eu creo que ten que ter un valor moito maior. Sí. De feito, o nome de Tasca do Liño, Sí? eu ríome porque moitas veces se teñen confundido, decíanos Tasca do Liño, pero iso que é unha taberna? Unha taberna. Claro, unha taberna. Pois Porque non, aquí asociamos todo a comer e beber, claro, sabes? non, claro, é porque xa son cousas que, claro, xa non hai as tascas do liño, xa non se transmiteu, non se coñece tanto logo de onde, o que falamos, de onde veñen as cousas. Sí. A tasca do liño aquí nesta zona era cando se xuntaban polo inverno os veciños, as distintas casas do barrio, por exemplo, era onde procesaban, onde tascaban, onde limpaban o liño, e aí ven a tasca, non é a taberna, a tasca que Claro, solemos claro. pensar. Pois, claro, de non asociámoslo máis a taberna, pois claro, quedábamos nos como Tasca do Liño, un bar con liño, incluso das primeiras edicións, Bueno, cando pedimos financiación para que nos axudaran, claro, foi, invitémolo por cultura na Diputación, isto sempre o contamos, incluso contan eles, que estaba responsable, Mario Outeiro, que estaba daquela de responsable, pois claro, quedouse así un pouco, claro, bueno, os administrativos dicían, claro, é que é unha tasca, nós non subvencionamos esas cousas, logo, claro, normal, non se subvenciona eso. claro. E dixemos, no, pero é que non é unha taberna do liño, é este evento que facemos para transformar o liño, claro. Sempre contamos un pouquiño así de broma, pero bueno, eu non fun tan suave, bueno, sí, enfadouse. Chegou ali como, a ver, que ten isto que non é cultural? A ver que lle di algo a No. Lourdes, É que lles dixen, pero vamos a ver, no Departamento de Cultura da Diputación, que non sepan que é a Tasca do Liño, Pero, en estes pero sentidos, daste conta, esa é a demostración, non? O sea, sí, utilizamos tanta terminoloxía técnica para determinadas cousas que está desaparecendo do noso vocabulario as sí, cousas máis
de toda a vida, non? Esas cousas, Sí. claro, por eso me parece tan importante este traballo, non? Porque o 95% dos galegos, vamos a trasladalo todos galegos, Sí. non saben ou non imaginan que é a tasca do liño, non? Pois No. xa solamente eso, xa ten un elemento tan importante de transmisión que xa ten que ter importancia, pero que a xente que este na administración este alonxada de todo este vocabulario real noso, bueno, é un pouco preocupante, non? Sí, porque en realidad non había nada por aquí. E o que había eran outras zonas que en vez de tascar, espadelaban. Ajá. Claro, aí varía a terminoloxía, pero máis ou menos Pero esa é a Pero riqueza, tamén esa é a tiña o riqueza seu de porqué. esa é a riqueza de Galicia, Claro, Sí, sí, sí. tamén tiña o seu porqué. Porque parece ser que na chaira sementaban moito liño, entonces, para acabar máis axiña, mazábanos, sí, pero despois amazotaban e tascaban. Ajá. E sin embargo, pola zona de Ourense e o sur de Lugo, creo que en Pontevedra tamén, e na Coruña parte tamén, espadelaban, porque era máis montañoso, sementábase menos liño, entonces non facía, logo non tiñan esa ansia de acabar axiña. Claro, claro. E aquí, como se sementaba máis, por ser unha terra chá, pois era diso. Aí está, por eso digo que é tan importante esta información. De todos os sitios, cando estemos aí no o día 20, a ver, se 26 de outubro. o día 26, cando estemos aí, faremos algunha entrevista tamén para contar máis de preto todo o que imos a vivir ali, non? Que iso é importante. Pero Sí. me parece importante agora que lle contedes a xente que é o que tedes preparado para ese día, na Tasca do Liño, ese 26 de outubro. Vale. Vamos, dispara. Sí, porque ben ves que nos enrollamos, gustanos falar, Non, é a min non, oiches. Vale, pois eso, xa explicado que non é unha taberna, pois... Bueno, espera, de feito, imos a facer unha pequena pausa porque xa conseguimos unha parte importante do programa, facemos unha pequena pausa para a publicidade e seguimos xa dando datos concretos do que vai a ser esa Tasca do Liño en San Bartolomé de Insua, en Vilalba. Tomade boa nota, enseguida voltamos, imos ca publicidade e seguimos no Comer e Falar. Bueno, a xente que está vendo o vídeo sabe que vamos a publicidade na radio, Sí, sí. pero aquí seguimos conectados e imos xa a retomar esta charla con Lourdes e con Miriam. Voltamos da publicidade, quedábamos no aire falando con Lourdes e con Miriam de Fusayola, pois o que teñen preparado para esa xornada do 26 de outubro, a que vos invito a todos e a todas que asistades nesa Tasca do Liño. Bueno, veña, contádeme o programa. Vale, pois, como todos os anos, a apertura da xornada máis ou menos será polas 11 da mañá, e despois ás 11:15, bueno, os horarios son aproximados, que ás veces, bueno, tal, pero eso, será o pregón, que será a cargo de Marisa Barreiro, que é a presidenta do Instituto de Estudos Chairegos daqui de Vilalba, foi mestra, bueno, unha activista cultural, bueno, apoia e sempre está aí presente en cantidade de cuestións que son así culturais e literarias daqui de Vilalba, que agradecemos moito que estiña con nós, e además é amiga, e, bueno, isto sempre... Eso sempre é importante, bueno, conoce o noso traballo, que moitas veces tamén para ser pregoeiro axuda e todo esa conexión e eso de que nos coñezamos. Despois, polas 12, farás unha demostración do que eran esas tascas do liño, que as socias participamos todas, bueno, explicamos un pouquiño eses pasos do liño do que previos ás tascas, que sería o cultivo, máis de como se cultivou, ata chegar á tasca, e despois o que se facía na tasca, que ese procesado a limpeza da fibra nos bancos das cos, como azote, bueno, como se limpaba, xa se deixaba listo para despois, durante o inverno, fialo. Entón, estamos con todos os apeiros, bueno, explicando, narrando un pouquiño todo o que se fai para que a xente pois, teña esa conexión cultivo, transformación e que sepan ben que é a tasca. Despois, unha vez rematada esta demostración, temos, eso, máis ou menos 12:45, pois faremos unha serie de entrevistas que relacionaremos un pouco vida rural, proxectos de emprendemento, incluso transmisión bueno, destes sabedores populares, que teremos a Álvaro Pín, que é un rapaz da zona de Castro de Rei, que con escasos 17 anos, pois ten esa habilidade de, bueno, de recoller
e despois replicar moitos destes oficios tradicionais, é bastante activo en redes sociais. Mira, xusto É verdade, eu quedei, de cando o coñecín, quedei fascinada porque eso, el recolle como son os procesos de facer unha coroza, de facer as zocas, que estáse poñendo bastante co tema das zocas e os zoqueiros que non quedan prácticamente, pois é moi importante. Pois, calquera destes oficios tradicionales, el replica, entenda, replica e tal, e mostra nas redes sociales como se fai. Entón, eu creo que este é un rapaz que é moi importante darlle o noso apoio porque é destas persoas que sabemos que vai facer esta continuidade destes oficios e de transmisión desta cultura. Transmitilo, ademais, a xente da súa idade. Claro, sí. Por eso eu indico 17 anos. Empezou xa fai un par de aniños, é dicir, xa ten esa cousilla que hai que ter desde moi rapaciño. Despois tamén vamos acompañar uns rapaces que, ten máis unha iniciativa tamén emprendedora relacionada en parte tamén coas fibras textiles. Son uns rapaces que se viñeron están agora en Lanzós, unha parroquia de Vilalba, e viñeronse de Londres, e teñen unha granxa de alpacas. Entonces, pois, a súa idea é iso, pois, tanto traballar ca fibra, que contactaron con nosotros, po tema de traballar fiado, o procesamento da fibra, e, pois, ter ese contacto tamén cos animais, dinamizar tamén un pouco o entorno rural, con un novo negocio no rural. Despois, xa sería mediodía, teríamos a comida, para quen queira comer con nosotros, tamén se pode anotar, se mira nas redes sociales para contactar connosco, pois temos a opción de comida. Despois, ás 4:30 máis ou menos, despois do xantar, retomaríamos o programa con un grupo de música tradicional, Mestura de Nete. Despois faríamos ás 5:30 máis ou menos outro pase da Tasca do Liño, para o que non vira pola mañá, pois que poida chegarse tamén pola tarde. Máis ou menos a iso das 6 teremos a degustación do cacho. Que o cacho... Que é iso? O cacho. Aquí tamén non é o cacho de lavar a cara o día de San Xoán, non. Este cacho era como comida doce, algo así, que se comía, se daba cando se xuntaban nas tascas do liño. Que é unha cousa sinxeliña, pero ten o seu aquel. Era leite da casa, iban muxir, cando paraban, ao mellor ibanse muxir e traían o leite, e cocíano e mesturábano con pan de trigo e azúcar. Iso cocía así a lume morno e, pois, cando así espesa un pouquiño, pois dábase. E era moi apreciado. Nos pareceranos, unhas sopas. Hoxe en día, gracias a Dios, nós comémolo. Pero, claro, naquela época, moita xente tampouco non podía comer o pan de trigo. Non tiña o pan de trigo. Había que comer pan de millo, outros que non eran malos, pero, o máis era o pan de trigo. E o azúcar tamén. Son produtos que hoxe temos ao alcance, pero antes non tanto. Entonces, pois, claro, era importante, a xente gustaba o tema do cacho. Logo, era un produto que non podía faltar. É moi interesante, porque en cada punto de Galicia ocorren moito deste tipo de cousas, non? Vos falades deste cacho, por exemplo, no Courel está a calduda, que se fai coa castaña, quero decir, esos elementos que se utilizaban co que había para coller enerxía, para seguir podendo facer as cousas, non? Sí. Ese é outro elemento fundamental tamén. Sí, además esta zona tamén era moito de leite. Sabemos que noutras zonas, por exemplo, da Terra Chá, que lle chamaban a parva tamén, en vez do cacho, a parva, ou tamén se daban arroz con leite en vez do cacho. Era unha costume así, dun doce comida típica dunha tasca. Era para as merendas. Para a merenda. Esa era para as merendas. Para a merenda. Entón, nosotros, pois, este ano, xa o ano pasado nos apoiaron Feiraco, este ano tamén, vamos apoiar deso. Xa nos apoiaron máis anos. Outras edicións anteriores, levamos 16, este é a 16 edición, pero estas dúas últimas, pois, apoiarános tamén Feiraco, pois, facer este prato do que sería a tasca. Despois, máis ou menos, ás 6:30, teremos os festicultores para darlle un pouquiño de marcha á festa. E despois, un señor, que non sei se o coñeces, que nos fará un espectáculo de queimada. Que? Non sei. O bruxo do lume, non? O bruxo do lume, lle chaman. Mira, faime moita ilusión, digo polo en serio, porque aparte é unha responsabilidade enorme nun lugar onde levades todos os anos facendo a queimada, de repente traer un estranxeiro a facer a queimada aí.
responsabilidade Sabes? importante. A innovación sempre trae riqueza. Ademais, aquí non hai de estranxeiro, Xa o Aquí sei. non hai de estranxeiro. Teño feito moitas cousas aí na zona de Vilalba, por traballo, xa fixen o programa moitas veces na Feira do Capón, fixen o programa na Feira do Queixo de San Simón, bueno, participei en diferentes cuestións relacionadas con esa terra chá, sempre me gusta voltar, non? En este caso, ademais, pois, para participar nesto, non? Como é a Tasca do Liño, non? Dun traballo de defensa da nosa tradición enorme, e aportar o meu graiño de arena, neste caso, pois, dando un poquinho de líquido á festa, que tamén é importante sempre, non? Sí, Pois sí, sí. sí, sí. E o bruxo do lume é que llevamos preparar dúas calabazas. Sí. Dúas cabazas que ten un sabor a queimada na cabaza que eso... Que vai ser a primeira vez que o meigo do lume faga a queimada nas cabazas, ollo, Pois dalle un dulzor especial, a verdade. Levámoslo facendo, non sei, desde a Sempre. segunda edición. Ou a primeira non me acordo. Non, a primeira non A primeira fixeron. non se fixera, pero despois sempre. Pero ás veces tamén nos cadraba iso co Samaín, máis ou Claro. menos. Cerca. Casi todos os anos ou nos cadra co Samaín o día seguinte ou algo así, ou cerca, entonces pois facíamos na cabaza. E a verdade que lle dá un sabor peculiar a queimada. Bueno, o importante é que disfrutemos, que o pasemos ben, que eso, Sí. sobre todo. Van xa 16 edicións, Lourdes. Sí, sí. Sí, pasa o tempo voando. E fomos pasiño a pasiño, Claro. pouquiño a pouquiño, peleando, petando a portas, chorándolles os que están, o que nos parece que están por riba, pero, a ver, os que teñen a batuta e todo eso, e, bueno, chegamos aquí. E sigue medrando. Eu moi contenta de que isto non se esqueza, e é como darlle valor a esa aprendizaxe que nos deron os viejos. É como darlle valor. Bueno, e nestes 16 anos, claro, foi crecendo, ata canta xente pode chegar a ir a pasar a xornada por aí? Pois mira, como hai unha programación así moi variada, porque ainda non acabamos. Ainda non acabachedes, vale. Ainda non acabamos. Bueno. Porque mira, vai haber unha exposición de cestería que a vai mandar o Centro de Artesanía e Diseño de Lugo. E ademais veñen unhas pezas grandotas, que as fixeron, eu non as fixeron os outros compañeiros meus. Hai un taller de Yutaco que manda Artesanía de Galicia. Os amigos de Peixe Sapo. Exactamente, os amigos de Peixe Sapo. José máis María José. Un taller de coiro, que tamén ven do Centro de Artesanía de Lugo. Tres Caracoles, a compañía de Tres Caracoles. Esperamos que seña así. E logo despois vai haber dúas filloeiras de moimenta que nos acompañan este día. Durante todo o día. Eso mola, Sí, eu penso que sí. E despois, pois claro, vai haber As puestos de moimenta son a pedra? Como? As de moimenta son a pedra ou de... Creo que traen a plancha. A plancha, non? Vale, non é que... Creo que traen a plancha. Era curiosidade, porque non estaba seguro se moimenta tamén facían a pedra ou na plancha. Non o sei, pero eu teño probado as da pedra que as facía a miña avoa como a esas... Sin despreciar a naide. Sin despreciar a naide. Como a esas... Da igual, unhas ou outras, que maravilla. Sí, a verdade é que sí. E despois vai haber postos de artesanos, artesanía en vivo. Sí que sei que vai haber un torneiro de madeira. Bueno, Álvaro Pín, o rapaciño este que falaba antes, tamén vai facer demostración de zoqueiro. Ben. Pola tarde. Pois un día completiño, Eu penso que sí, porque daquela xa somos días cortiños. Sí. Agardamos que veña bon tempo, porque as dúas pasadas edicións veu chovendo bastante, pero bueno, temos carpa grande sempre, entonces temos donde resguardarnos, que non hai problema. Sí, porque é unha carpa de 6 ou 7 tramos. Imos espantar as meigas antes de que chegue o día, por se acaso, facemos un pequeno traballo previo para que cando chegue o día este como ten que estar. Decíache eu antes, canta xente ao longo do día pode pasar por aí? Pois non o sei, pero van e veñen, eu que sei. Hai dicir que enchimos a carpa, sobre todo coas actuacións,
pola tarde, claro, a xente ao mellor achegase máis, non sei canto. Ai, bueno, veñen despois hai asociacións Bueno, sí que non que intercambiamos traballo entre nosotras, que nos apoiamos nos eventos que facemos. Veñen as lavandeiras de Sillobre, que tamén recuperaron o tema do lavado ese das mulleres que facían que iban pola roupa a Ferrol, lavaban e despois volvían aos seus dueños. As da Asociación Cabana Rural, que tamén andan coa lada das ovellas a voltas, esas creo que máis ou menos levan o mesmo tempo que a nosotros facendo a fía da lá. É do Vella Galega. É do Vella Galega tamén. E despois, as palilleiras de Benade, é verdad que as palilleiras de Benade que tamén van a estar aquí. Mi madriña, vaya día. Vaya día, Eu intentarei estar máis dende primeira hora porque quero vivir de cheo pois a Tasca do Liño e todo ese ambiente. Creo que vai a ser unha xornada moi bonita. Eu quero invitar a todos e a todas que teñan a oportunidade ese 26 de outubro de que viaxen ata San Bartolomé de Insua en Vilalba a disfrutar dunha xornada da Tasca do Liño, pero sobre todo polo valor que ten o traballo que hai detrás. De verdade, tedeo en conta o gran traballo que están a facer persoas como neste caso Lourdes e Miriam de Fusayola e esa asociación de mulleres que están detrás tamén de toda esta organización. De verdade creo que paga a pena disfrutar dun día con isto e con toda a familia, quero dicir, que os máis pequenos vivan estas cousas de verdade. Estamos empezando a conseguir como co baile tradicional, estamos empezando a conseguir coas foliadas, e eu creo que temos que conseguilo tamén co mundo dos oficios e dos artesáns. Creo que é fundamental, creo que temos que poñer todos a nosa parte, temos que facer chegar a canta máis xente posible todo este maravilloso traballo. Así que, de entrada xa, noraboa, Gracias. Así como unha puntualización que a min, a ver, que me dá moita satisfacción. Temos unha nena que empezou este ano e vai ao colexio. E desde que fai os deberes, teñen que vila traer a xunto de nosotros, porque nos xuntamos os martes polas tardes e os viernes pola tarde. E a nena pasa o pipa con nosotras. Axudou a sementar o liño, axudou a recollelo, pregunta, contámoslle. Bueno, vese tamén que ten interés. Entonces, xa non solamente de máis nova é a filla, senón esta nena que lle vai quedar grabado o que facemos. Sigue vendo relevo. Que así sexa. Temos que deixalo aquí, pero vémonos en un par de semanas na Tasca do Liño, vale? Vale, José, moitas gracias. Moitísimas gracias a Lourdes e a Miriam de Fusayola. Tasca do Liño, 26 de outubro, xa o sabedes, San Bartolomé de Insua, en Vilalba.